Mamá, apaga o teléfono que estamos no teatro. A función vai comezar. ¡Bravo! Canto traballo teño hoxe. Eu son modista. O meu traballo é coser. Coso e coso todo o día, sen parar. Os meus clientes son moi especiais. Ás veces pídenme cousas complicadas, outras veces delicadas. Aínda que non o pareza, o meu traballo é moi perigoso. Ás veces corro riscos e paso medo, moito medo. Un día aconteceume algo terrible. Abre! Abre esta porta! Quen é? Quen chama? Abre esta porta, costureira! Modista! Eu sou modista, non costureira, que non é o mesmo. Quen é? Que abras a porta! Tiña tanto medo que me fixen pequena. Moi, moi, moi pequena. Mamá, mami, que medo, mamá. Que abras esta porta, che digo! A porta está aberta. Pode pasar. Vamos agochar. Onde estás? Aquí. Pero non me coma, por favor. Aquí. Onde? Non te vexo. Aquí. Aquí abaixo. Pero non me coma. Aquí. Ti, costureira, por que todo o mundo te un traxe para ir ao baile? Non! Modista, eu son modista, non costureira, que non é o mesmo. Logo, vaime comer? Non! E de que baile me está a falar? Do baile do inferno. Todo o mundo vai ir a ese baile. Por que non me convidaron? Son tan feo. Ninguén quere estar comigo. Sempre estou só.
No, non es un lobo feo, es pasable. O mellor non te convidaron porque te teñen medo. Todo o mundo lle ten medo ao lobo, incluso antes de coñecelo. Eu agora xa non te teño medo. Antes sí. No, pero agora xa non te teño medo. Lobo, e polo trase, nin te preocupes, que agora mesmo che tomo as medidas. Como queres, Quero un lazo negro como a dos príncipes. Pois, de verdade que non te preocupes. Mira, podes baixar un pouquiño. Sí, Un pouquiño máis. sí, Un pouquiño máis. sí. Así. ¡Ah! Lobo! Que orellas máis grandes tes! Sí, son para escoitarte mellor. 23,3. ¡Ah! Lobo! Que ollos máis grandes tes! Sí, son para verte mellor. 23,4.